Compostela e o Racing de Ferrol, e partido que vimos na segunda canle da Televisión de Galicia. Ningún dos dous perdeu, non sei se o empate, tal e como estaban as cousas en Santiago e en Ferrol, se pode decir que é bo para os dous. Sí, creo que non lle fai moitísimo dano a ninguno dos dous. A primeira parte foi bastante equilibrada, na segunda creo que o Compos fixe un pouquiño máis co Racing para poder levar o partido, pero bueno, se analizamos o final, o cómputo xeral do partido, creo que foi xusto que un equipo levara un punto cada un. Vimos primeiro o lanzamento de Manu Moreira, despois esta cabezada, despois do centro de Vela de Joselu. Que lle pasa a Joselu? Xosé Luis, que non acaba de marcar, falta ese primeiro gol. O ano pasado entraban de calquera xeito, este ano non entran de ningún xeito. Sí, é unha mágoa porque é un dianteiro de gol. A verdade é que o Ferrol eu creo que é un equipo que vai a ir a máis porque ten xogadores de calidad e bueno, xogadores que se moven ben, que enlazan ben e cando eu creo que cando se conxunten van a entrar Joselu e van a subir e van a subir na clasificación e van a facer goles. Que me dicides deste lanzamento, a saída dun córner, o balón marchou moi pretiño do pau, esa volea de Jimmy, xa son oportunidades da segunda metade, este lanzamento de falta de Adrián Cruz, houbo oportunidades para ambos os dous equipos, puido moverse o marcador, pero bueno, ao final o resultado de empate pode considerarse como xusto. Outro lanzamento de falta, boa intervención de Ramón, como dicimos, buscou máis o gol o Racing nesta segunda metade, non chegou ese tanto, e o Racing, bueno, os dous equipos que quedan moi parellos na clasificación, 7 puntos o Compostela, 6 o Racing. Levamos 3 en casa, non conseguimos ganar, isto sempre un pouco afecta ao grupo. Afecta ao grupo. Hoxe, repito, polo menos cerramos o partido cando tiñamos que cerrar e cando nos outros dos partidos nos costou o partido, hoxe nos costou, aínda que, repito, nos quedamos cortos, porque realmente o que necesitaba o equipo era enlazar 2 victorias. Non o vin da mellor maneira posible, non? Cando gaña sempre alegría, este partido deixanos un pouco tocados, pero bueno, sabemos que hai que ganar o seguinte partido e ter a portería cero importante. Me voy con una sensación muy agridulce, porque creo que hemos tenido las opciones tanto a balón parado como en jugada, yo creo que al menos para haber hecho algún gol. Y el Racing de Ferrol, pues no sé si ha tenido claras. No lo sé. No me viene ahora, flash de esos que dices. Entonces, por eso me voy con esa sensación de que podíamos haber, yo creo que rascado 3 puntos aquí y hubiesen sido pues, el colofón yo creo que a un gran trabajo y a un gran partido.